Manuel Conde, alcalde de Vilar de Barrio, bo día. Hola, bo día. Estamos no que vai ser, en cuestión de días, escenario da Festa da Pataca, 43 edición. 43 anos xa, como se chega a unha festa tan consolidada? Bueno, eu teño algo máis de 43 anos, non? Esta festa empezouse cando eu tiña menos de 20 anos e agora que teño máis de 60 síguese realizando. Por algo será, evidentemente. Estamos agora pisando o que era o Toural, o que sigue sendo o Toural, que daquela época había unhas feiras impresionantes de gado e había un intercambio de produtos e un intercambio económico importante. Ahora a realidade variou, evidentemente que sí, pero temos que pôr en valor o que perdura e o que é rentable. O que perdura é un sector agrario dinámico e un sector gandeiro punteiro. Sector gandeiro que en extensivo témolo na Serra de Samamede con máis de 1000 cabezas de gado, é un sector pataqueiro, un sector agrario, de cereal, nas parroquias da Limia que é un exemplo pa Limia. Nos pensamos que a Pataca da Limia é un espectáculo, a Pataca da Limia, ditas en palabras moi entendibles, é o mellor do mundo mundial, e a Pataca de Vilar de Barrio supera. Razón de por que a supera? Bueno, nós decimos que é unha pataca de secano, non por despreciar a pataca que se rega, que é un espectáculo, se digo, e así o atestiguan os restaurantes de prestixio, servindo a pataca da Limia, evidentemente, eu xa o teño comprobado máis dunha vez, e a pataca de Vilar de Barrio é unha pataca que che sacan das mans. Nós temos mesmo problemas po domingo para traer sacos de patacas da xente porque houve pouca produción e está prácticamente vendida, non? En resumen de contas, 43 edición que se vai a celebrar, vai a empezar o venres cunha obra de teatro e unha conferencia, o sábado vai haber dúas conferencias, vai haber algo gastronómico. Neste país non se concibe, noutros tamén, vamos, non se concibe nada se non temos gastronomía. Algo gastronómico vamos a ter, despois vamos a ter unha pequena actuación artística a cargo de Sergio Pazos e despois teremos música, non? Para facer unha pequena verbena. O domingo, coincidindo ca feira mensual, pois habrá no recinto onde estamos unha exposición de patacas, venta de patacas, degustación de patacas, exposición de patacas diversas de distintas comarcas. Contaremos ca presencia de representantes de Coristanco, outra zona produtora de Galiza neste sector. Habrá xogos infantiles pa nenos, habrá o típico concurso de tortilla, habrá o concurso de a pataca máis grande, a pataca máis rara, habrá xogos infantís, creo que xa o dixen. Bueno, pretendemos que a xente veña, coma, disfrute, pase un bon día. Teremos, creo recordar, que sobre 20 cabalos, 22 cabezas de gado, entre vacas, ovellas, etc. Algúnha xugada de vacas habrá tamén. Bueno, en fin, vamos a pasalo ben e vamos por en valor o que é o noso. Moi ben, pois queda presentada a festa. Moitas grazas.